tiene y que tenemos que seguir cuidando. A Mancomunidade Barbanza Arousa acudiu a esta edición de Fitur para presentar o seu destino turístico baseado en 3 eixos fundamentais: o Camiño de Santiago a través da ruta a orixe, a enoloxía e a enogastronomía, e principalmente o feito de poder vivir experiencias durante todo o ano, con actividades do máis variado. Temos mar, temos montaña e sobre todo queremos explotar moitísimo o tema náutico, vale? Porque temos unha ría navegable prácticamente durante todo o ano e temos unha serra do Barbanza por descubrir, non? Potenciar esa idea de que Barbanza Arousa é un destino para experimentar, un destino para probar, non soamente é un destino contemplativo, un destino para contemplar. E ademais temos unha oferta para todo o ano. Barbanza Arousa presentou tamén un vídeo titulado A emoción de descubrir, no que se pon en valor todas as actividades de ocio que existen no territorio, coa implicación do propio empresariado. Pon en valor todas as actividades de ocio do territorio, porque tamén queremos poñer en valor os empresarios e os axentes turísticos locais que levan a cabo diferentes actividades como surf, kayak, rutas de sendeirismo, entre outras actividades, que son actividades de ocio que ademais se poden realizar no destino durante todo o ano, e realmente os empresarios son os que lle aportan ese valor. A delegación Barbanza aproveitará estes días a súa estancia en Madrid para manter contactos tamén con turoperadores e empresas do sector turístico a nivel nacional e internacional e incidir nas excelencias do seu territorio, que se verán ademais ampliadas grazas aos proxectos que se contemplan no seu plan de sostenibilidade turística en destino, unha viaxe a través da historia dos sabores, que conseguiu un financiamento de 1,5 millón de euros, con cargo aos fondos Next Generation.